Un saúdo para todo o mundo neste día do libro, en especial a todas as persoas que coidan dos libros, como as bibliotecarias, as libreiras e, sobre todo, as lectoras. Deste libro que fala dese virus tan contagioso como é a bibliopatía, atentado. Notábase ben que o que ali levaba era un libro. Tiña forma de libro, apariencia de libro, cuberta e follas de libro. Levábao entre as mans pesadamente, como que leva un volume grosso, un tocho, vamos, 600 follas ou máis. E subiu ao autobús como calquera outra persoa, co ollar da revirada de quen pensa nas súas cousas, distraída, as uñas pintadas de vermello sangue, relucindo sobre o fondo amarelo do seu libro. Logo de pagar, ante a ollada asustada de algunha xente, fixo a primeira tentativa de tomar asento, pero non puido, xa que a señora do lado pousou o bolso como que non quere a cousa. Ela baixou a vista e buscou outro lugar onde sentar. O mesmo. Un home adiantouselle e non xo permitiu, perdendo a ollada pola fiestra a mantenta por non dar explicacións nin sequera en silencio. No fondo do autobús, xusto en riba das rodas, nese lugar de calor acorante que só se usa como último recurso, había un asento baleiro, e ali foi sentar. O compañero de viaxe non lle deu tempo de impedirllo. Era xa tarde cando descubriu que a rapaza levaba o libro. O autobús arrincou a marcha e o aire quedou suspenso de miradas e respiracións de todos os cheiros máis cortantes, retidas, entredentadas, arfantes, todas as olladas penduradas na rapaza, nas súas uñas, nas súas mans, no seu contido. Alguén medía no latexo das súas tempas os segundos do reloxo. Foi nunha milésima cando aconteceu todo, ou en moito menos. Ela colleuno con pericia, decidida, abriuno pola metade e comezou a ler. A reacción da xente foi rápida e precisa, preparada polo medo colectivo que anega a vida cotiá, un medo promovido polos medios de comunicación e que fixo que toda a xente que viaxaba de pé se tirase o chan coas mans tapando a cabeza, protexéndoa. Os nenos e as nenas taparon as orellas e pecharon fortemente os ollos. As velliñas persignáronse e puxeron os bolsos por riba da permanente. A xente que viaxaba sentada nicouse con todo o espiñazo emulando a casca dun caracol. En ese intre comezou. Un violento refacho de palabras bombardeou o aire, indiscriminadamente, como unha chuvia de cascotes.